Pois eu chamome Moisés Barcia Rodríguez, nacín en Moaña, en 1971, estudei Filoloxía en Vigo e despois en Santiago. Cando acabei os meus estudos, pois tiña claro que me apetecía traballar no mundo dos libros, o que non tiña moi claro en que área en concreto, pero a base de probar, deime conta que o tema da traducción pois era unha vía interesante, e afondando aí, facendo traducións, algunhas por iniciativa propia, despois outras xa por encargo, acabei chegando á idea de fundar unha editorial especializada en traducións. A primeira traducción que fixen foi a do Hobbit, de Tolkien, que lle ofrecín a Xerais e aceptaron. Isto deu pé a que se continuase con outros libros similares, como era O Señor dos Anéis, que tamén saiu nesta editorial. Fixen algunha traducción máis tamén pola miña iniciativa, que acabou saindo en Laio Vento, creo que era unha colección de contos dun autor italiano. E tamén a verdade é que pasaron xa algúns anos, non recordo moi ben, pero sei que en Calandraca saíra unha obra de Ítalo Calvino, que traducía do italiano, en algunha editorial máis, pero non o recordo, xa hai 10 anos, a verdade, ou 12. A explicación de que me centrase na traducción era que ese era o eito no que me estaba eu desenvolvendo. Viña de publicar varias traducións, estaba explorando a fondo todo este mundo e estaba moi fascinado por el, e apetecíame afondar nel, porque a verdade é que había unhas carencias moi evidentes, e segue habendoas a día de hoxe, pero xa daquela eran máis patentes, porque non se traducira nunca pois nin sequera de linguas de países que están na Unión Europea, non estamos falando de sitios remotos. Entón, foi por interese propio, por vocación, porque me apetecía. A segunda parte de si é un risco, evidentemente é un risco porque un país no que se lee moi pouco, se lee menos aínda en lingua galega, e do pouco que se lee en lingua galega, a inmensa maioría, pois o que se busca é de autores locais, é un risco evidente. De feito, o papel ou a actitude que se acabou revelando co paso dos anos, non, de Rinoceronte, é a de fornecer unha especie de obra social, e así o temos nos considerado e así o asumimos. Que se manteña a actividade e a empresa e que estea consolidada como pois unha referencia na traducción non significa que producir este tipo de ben ou de servizo sexa rendible. Nos dedicámonos a varias actividades e o que facemos é aproveitar os recursos que nos proporcionan as actividades máis lucrativas para dedicar parte destes recursos a isto que acabamos de definir como obra social. Podería verse de moitas maneiras, podería verse dunha maneira pesimista, considerar que este país pois non ten masa crítica como para que se sosteña un proxecto así. Estamos falando dun país, a fin de contas, de 3 millóns de habitantes, cando hai países con 10 veces menos poboación que teñen un sistema editorial perfectamente saudable. Entón, que se sosteña, xa digo, non significa que sexa necesariamente rendible. Por outra banda, é certo que está habendo unha proliferación de pequenos selos editoriais, non só no ámbito galego, tamén no estatal e de fora do Estado, pero eu creo que iso ven condicionado por dous factores, sobre todo. Un deles, que as persoas que promoven estas iniciativas non teñen unha actividade laboral, nin teñen unha expectativa de tela a curto prazo, e, por outra banda, a tecnoloxía avanzou o suficiente como para permitir que unha única persoa cun ordenador poida facer prácticamente unha editorial. Pero estes son proxectos que desgraciadamente non poden ter moito percorrido, porque se faz libros, intentas vivir deles nun país no que non se lee, o futuro pode adiviñalo calquera. É posible que entre a xente que está ao tanto da produción cultural galega e que ten interese na lingua, na cultura, na literatura, si evidentemente coñecen a editorial, valórana porque fai algo moi peculiar, algo que non fan as outras, aínda que hai que ter en conta que se non as fan as outras é por algo. Se as outras teñen aí un campo que non ocupan, será porque non lles interesa, porque non lles é rendible. Entón,
esa suposta consolidación ou esa presenza importante de rinoceronte é un pouco ficticia. Escollemos a imensa maioría da poboación que non lee ou que lee 4 cousas, lee bestsellers en castelán, probablemente non coñezan rinoceronte, e non hai que ir tampouco a un público tan fora do noso foco, porque nós, por exemplo, facemos visitas a centros de secundaria para promocionar o noso catálogo e mostrar e recomendar, poñer títulos para a súa lectura, e non é a primeira vez que o profe de literatura galega non sabe que existe rinoceronte 7, 8 ou 9 anos despois. Entón, xa digo, esa é unha imaxe un pouco ten algo de espellismo. Indo xa o que me preguntabas, a colección fundamental de rinoceronte é a contemporánea, porque o que nos parece interesante non é tanto que se traduza, que por suposto a traducción en sí é moi importante, pero o que nos parece realmente interesante é que se traduzan cousas que están tendo éxito, das que se está falando agora, neste momento. E xa digo que é moi fácil, é relativamente fácil, porque a maioría do que traducimos é de autores europeos, hai algún que outro asiático, americano ou africano ou australiano, pero basicamente son autores europeos que aínda están vivos, que aínda podes ver. Pois hoxe a xente segue os perfis das persoas que admira en Twitter, en Facebook ou en prensa especializada. É moi fácil ver, por exemplo, que están entrevistando ou os comentarios que fai determinado autor o que estamos traducindo e publicando neste momento en Rinoceronte, non? Entón, iso é o que nos parecía interesante, poñernos no foco da actualidade, poñer o lector galego, darlle a posibilidade de poder participar da actualidade cultural e literaria, algo que que se pode facer en castelán, pero non en galego. Despois dedicámoslle tamén un espazo á colección clásica, que serían obras anteriores a 1950, pero nótase nas vendas e no interese da xente que é unha área ou é unha colección un pouco secundaria. E temos outra de obras anteriores a 1800, que é Vétera, onde hai cousas moi variadas, cousas de calidade, que nos parece incuestionable, como por exemplo o de Camerón, ou Beowulf, ou Sir Gawain, que acabamos de publicar en breve. Esta colección está acoutada para un público aínda máis especializado. Eu podo dicir, a verdade, que todo o que publicamos en Rinoceronte, o link, por suposto, algunhas obras traducinas, moitas delas reviseinas e corrixinas, e todas elas as defendo e as defenderei, porque se non me parecesen defendibles non as publicaría. Hai unhas que me gustan máis, outras que non me gustan tanto, pero todas elas me parecen boas obras. Quizás lle teña un cariño especial o Bosque dos raposos aforgados, porque é o primeiro título que publicamos, é a primeira obra que se traduciu do finés ao galego. É un libro divertido, que fai pasar un bo momento, e que incluso 9 anos despois da súa primeira publicación segue aínda dando alegrías, en forma de vendas modestas, pero máis ou menos sostidas. Eu creo que en Rinoceronte debe andar polos 80 títulos ou algo así, pero despois nos outros selos paralelos que temos e que ocupaban áreas que Rinoceronte deixaba libre, eu creo que poden ser pois uns 150 máis. Eu fago o posible porque sí, depende tamén dos períodos, da intensidade do traballo, de como teñas a cabeza, pero en xeral intento sacar tempo para traducir 1 ou 2 libros ao ano. Pois podería destacar a creación dun selo infantil e xuvenil que puxemos en marcha hai uns meses, Sushi Books, e que se diferencia basicamente de Rinoceronte en que excede o ámbito galego. Publicamos en galego tamén, pero ademais en vasco, en catalán e en castelán. Aínda que non é un selo centrado na traducción como Rinoceronte, sí que a traducción ten unha presenza importante. Hai uns anos, hai non moitos anos, pero hai algúns anos, houve un avance palpable que se percibía pois na maior presenza de traducións nos catálogos das editoriais ou, por exemplo, no nacemento dunha
editorial especializada en traducións. Iso evidentemente proporcionoulles máis traballo aos traductores, puxos tamén de certa actualidade, non era raro ver pois, que se entrevistaba un traductor na prensa ou no medio que fose, e tamén houve certo pulo por reclamar unhas condicións de traballo máis estables, unha mellor remuneración. A fonte de todo isto, a orixe ou gran parte da orixe desta tendencia foi a vontade institucional de promover por unha banda pois a potenciación da lingua galega e como rama desa idea principal a traducción ao galego. Entón, dende o momento en que desaparece esa vontade institucional de favorecer isto e que ainda por riba se aplican uns recortes tremendos xa digo, non na traducción especificamente, senón en todo o relacionado coa promoción da cultura e da lingua propias, pois as cifras son públicas e notorias, están a acceso de todo o mundo. Fálase algo así como dun descenso dun 40% do número de empregados en empresas dedicadas á actividade cultural en Galicia. Entón, houve un avance e despois un retroceso superior ao avance que houbera antes. Entón, a situación dos tradutores ao galego é moi difícil. É moi difícil, porque xa digo, hai países como Islandia que teñen unha poboación equivalente á de Vigo, onde a súa industria cultural e editorial é vizosa, non está en perigo, nin hai o menor risco de que se deixe de publicar traducións ao islandés, con 270.000 persoas. E aquí, con 3 millóns de persoas, non hai masa crítica para algo similar, simplemente porque se lee pouco, e do pouco que se lee non se lee en galego, e do pouco que se lee en galego prefírense autores locais. Entón a situación é crúa e difícil, o único que se me ocorre para solventala ou para iniciar o camiño que conducise a recuperación dese proceso inicial é que haxa unha vontade política institucional de promover a lingua e a cultura asociada a esa lingua. Desa forma, cunha actitude clara e prolongada no tempo, poderíase aspirar a que por lo menos unha parte da poboación se familiarizase coa idea de ler en galego, de consumir cultura en galego, etc. Se a administración fai deixación ou incluso ataca a promoción da lingua, entón non podemos esperar máis que malas noticias no eido da traducción e en calquera outro relacionado coa cultura. Realmente do que se está falando é dun cambio de formato, pasar de papel impreso a dispositivos electrónicos que se poden cargar, que se pode pagar dunha forma máis rápida, etc. Ou en algúns casos incluso se pode obter gratuitamente. Pero o problema de fondo é que non se lee. Entón, se non hai lectores nin en papel nin en trebellos electrónicos. Se non hai xente disposta a consumir literatura en galego, non hai nada que facer. A Asociación de Traductores promove, ten na rede unha biblioteca virtual onde se carga periódicamente, dende hai xa 20 anos polo menos, obras da literatura universal traducidas ao galego que se poden descargar gratuitamente. Ademais de estar nesa biblioteca virtual, están disponibles en Amazon.com e pode descargalo gratuitamente a xente. Pois, aínda así non se lee. Entón, o que cambie o formato arranxa pouco. O que hai que facer é promover a lectura en galego. E para iso facilitar é unha aposta de longo percorrido. A xente ten que habituarse a topar nas bibliotecas e nas librerías obras traducidas ao galego. Hai que contar tamén coa colaboración dos libreiros, que moitas veces agochan as obras en galego. Nós sabémolo porque en máis dunha ocasión sacamos unha novidade que estaba saindo en castelán. A mesa de novidades acumulaba unha pila de libros en castelán e o galego estaba agochado na sección de galego. Parece que o concepto transversal mesa de novidades é incompatible con... porque hai estantería de novela negra, libro infantil, libro galego, non sei que, mesa de novidades. Entón, mesa de novidades e galego é incompatible. A iso me refiro, é un traballo de fondo, non é algo que poida facer dende logo unha persoa, ningún grupiño de persoas, ninguna empresa en solitario. É un traballo colectivo da sociedade e que ten que ser liderado evidentemente pola administración.
Entón, se iso non se resolve, hai moi pouquiño que poidamos facer. Se nós como pobo non queremos reivindicar a nosa lingua e a nosa cultura e non hai unha administración que tome a remuda e que lidere esa iniciativa, que podemos facer?